As novas tecnoloxías están cada vez máis normalizadas entre os máis novos, as cales veñen acompañadas de novas tendencias. Compartir a ubicación cos amigos de maneira constante é unha práctica común que na rúa xa comeza a preocupar. A tecnoloxía e as redes sociais seguen xerando debate entre a sociedade. E é que cada vez son máis os cativos que teñen ou piden estes aparellos electrónicos, situación que nas rúas ven algo como a que se está empezando a descontrolar cada vez máis. Yo creo que habría que enseñar un poco más a cómo utilizarlas, a entender un poco bien cómo funcionan y que, ¿cómo se dice?, ante qué hay que tener cuidado y fijarse y así. Eu penso que sí porque agora xa non os tantos chavales como os rapaces novos non fan máis que estar co móvil, co ordenador, sempre en diante, xa non fan outra cousa. Moi descontrolado, creo. Ademais, nos colexios, creo que é unha aberración do ensino que os nenos de primaria utilicen a tecnoloxía, porque eu estou vendo que teño nenos que coñezo que non saben escribir á man. Con 7 e 8 anos, que fai uns anos facíase todo á man e bueno, agora non saben escribir á man. Que non estou en contra das tecnoloxías, porque eu mesma a utilizo, pero creo que hai que esperar un pouco para que os nenos teñan un cerebro ben formado, unha idea ben formada, explicarlles de que pode ser, de que pode tratar a tecnoloxía, e bueno, creo que ahora mismo está moi desbordado. Así mesmo, hai unha nova tendencia moi popular, a cal consiste en compartir a ubicación en tempo real cos círculos cercanos. Hai quen asegura que a xeolocalización activa pode ser útil en momentos puntuais e, sobre todo, se se utiliza con precaución. Yo creo que me parece una cosa como muy importante y que hay que tener también bastante cuidado y algo de respeto, y siempre y cuando sea con personas cercanas y con las que tú realmente tengas suficiente confianza como para poder darle esa información, yo creo que está bien. Por ende, tamén están os que o ven na súa totalidade como algo negativo, afirmando que a privacidade é algo primordial. Bueno, pareceme un pouco raro, un pouco surrealista. Antes, na miña edad, non había nada deso, mas mira que salimos palante igual. As cousas terían que ser privadas, non? Tampouco comparto ubicación con nadie, con ninguén. É máis, non publico fotos de nadie sin permiso. Teño netos e, por supuesto, non publico fotos dos netos. Sei o que pode supoñer a tecnoloxía esta e entón, pois non entro. A mensaxe clara, para moitos é necesario repensar o uso destas ferramentas e poñer límites a unha tecnoloxía que, segundo din, non sempre xoga a favor da liberdade persoal.